piensas que hay menos gente que el año pasado? Pienso que hay menos gente que el año pasado, pero más responsable. Y eso significa que esto mejora. A festa transcurre baixo un esquema establecido e, sin dúbida, mellorando as edicións pasadas. O primeiro é suliñar que chegamos á quinta carrada e chegamos esperanzados todos. Este ano eu penso que xa foi un ano de madurez donde a xente participou convencida do que viña, porque hasta ahora a xente viña a mirar que sucedía nese evento. E este ano sucedeu que a xente que viña xa viñan preparados ou porque viñeran a carradas anteriores ou porque realmente querían participar da festa e xa eran conocedores dela. E vai millorando porque cada vez vese que hai menos percances, axústase máis o recorrido, o habituallamiento, vai todo con máis rapidez. Delmiro, a carrada autofinánciase ou ten algunha axuda externa? Colabora o Concello ca banda de gaitas, hasta ahora colaboraba cas bombas e cas charangas. Este ano dixo que a economía que está moi queixada para todo o mundo, entonces que prescindíramos de charanga e de bombas. E unha festa ten que ter fumo, música e mesa. Unha axuda de 100 euros que dá a Mancomunidade de Municipios, sousas que regala auga, algún particular que regalou unha parte do viño, outro bo que compralo, un particular que regalou unha ola de aguardiente para facer a queimada. O sea, entre os mismos camaradas, pois un expoñemos isto, outro pon un licor café, outro pon, pero a financiación propia é única exclusivamente da venta das tazas. Que con 6 euros cubrir todos os gastos individualizados é unha insignificancia, apenas cubre gastos. O gremio hostelero colabora? Os hosteleros, que tanto Brasil como Lugano, como Castelo, como Augueiro, elaboran o caldo limpio e non cobran, cocen as cachuchas, os xamós e non cobran a mão de obra. Entonces, eso fai posible de que a colaboración de todos pois non estirar demasiado o presuposto. Algún bar comentou a Verín Verás que non lle levastes as tazas. Eu realmente non sei a que bares se lle levaron, porque eso encárgase un dos compañeiros e colaboradores, e lóxicamente non nos leva a todos os bares. Entonces, a colocación vai máis que nada por amistad, o sea que ningún bar se enfade se non llas levan, que simplemente, pois, el levallas, lógicamente, para pedirlle un favor a un amigo.
En definitiva, cual é a pretensión deste evento adicado ao viño? O objetivo final desta festa? Pois pode ter dous camiños ben diferenciados, que eso sí que teríamos que pararnos un pouquiño a pensalos todos entre o pueblo. Si queremos divulgala para que veña xente de fora e masificala, ou si queremos mantela como un espacio privado onde convivamos nós e manternos así un pouquiño como idiosincrasia. Eso temos que plantealo. O ideal, sea unha ou sea outra, gustaríame, por exemplo, que cada bar deberín sacar un carro ese día, cada bodega deberín preparar un carro, ofrecendo pois viño, ofrecendo cualquera cousa e xuntarnos ao final todos na plaza ese día, empezar incluso por a mañá facéndolle un elogio á convivencia, un elogio ao viño, e donde todo o mundo participe e non solo nós. Pensastedes en lanzar a carrada o resto da Galiza ou máis aló? É a única festa que antes de celebrarse xa figuraba nas festas de maior atractivo de Galiza. E chamábanme e dixenlle, pero bueno, espere que se celebre, porque é peculiar, é diferente, un pouquiño diferente. Se é de interés foráneo e se prende aquí o de fora, pois teremos que aceptarlo e teremos que axudala que camiñe por aí. Ahora, se o interés é local, terá que seguir camiñando así.